Creo que sou unha persoa dialogante e que me gusta o rigor, os argumentos. En termos políticos, pois sempre fun unha persoa ligada, digamos, ao campo progresista e que ten, digamos, unha vinculación sentimental e política co que podemos chamar o galeguismo. Pois é unha posición moi exixente, non? Na medida en que é un dos lugares desde onde se debe facer a oposición ao Partido Popular. Entón, afronto como un reto interesante, complicado, pero onde podemos mostrar con máis nitidez aos cidadáns cal é a nosa política e as nosas posicións cara ao futuro. Pois teño a sensación de que os tres foron colocados aí porque Núñez Feijóo non nos quería noutro lado. Se o Partido Socialista quixera, corresponderíanlle dous postos ao Partido Socialista de 5. Non? O que ocurre é que nós temos un compromiso, en primeiro lugar, coa pluralidade nas institucións. O Parlamento nos representa a todos, hai un grupo parlamentario que ten 12 diputados, pois posiblemente, desde unha perspectiva, digamos, progresista e demócrata, pois é bon que este representado. Ademais, sin dúda, os cidadáns pois, verían difícil de entender que, tendo como temos unha serie de alianzas co BNG en moitos lugares, ás veces complicadas, e que seguramente hai que revisar, pois que non tuveramos ese xesto nun organismo, xa digo, de representación do conxunto dos diputados como é a mesa do Parlamento. Sí, a mí me sorprende que a mensaxe que lanzou o candidato a presidente da Xunta, o señor Núñez Feijóo, e que o actual presidente e o seu goberno poñían problemas para o traspaso de poderes, cando desde onte mesmo o noso grupo está constituído e o señor Núñez Feijóo pode decidir facer a súa investidura canto antes. Non? A verdade é que temos a sensación de que non está preparado para gobernar, de que non ten medidas que poñer en riba da mesa contra a crise e contra o desemprego e que, por tanto, está retrasando el, pois, a asunción das responsabilidades para gañar tempo. Non somos partidarios, firmes partidarios, de modificar, digamos, o sistema de elección da dirección da compañía. Ese era o sentido do noso compromiso electoral e creo que debemos avanzar nesa dirección. É bon para todos que a TVG sexa unha compañía plural, obxectiva, etc. E isto se garantiza mellor con un director da compañía que está representando a unha maioría cualificada do Parlamento. Pero vemos con preocupación como algunhas manifestacións de Alberto Núñez Feijóo indican que ten a tentación de que o Parlamento elixa por maioría cualificada o director da compañía, pero o director da radio e da televisión que os vai a propoñer ele e elixir ele. Isto nin siquiera está no modelo actual. Por tanto, é un retroceso, unha regresión que nos denunciaremos. Eu creo que é a primeira vez que un avance, digamos, proporcionado e razonable na normalización lingüística, pois se lle dá marcha atrás desta maneira. Non? Eu auguro que vai haber serias dificultades para que o señor Núñez Feijóo poida manter os seus compromisos electorais, vai ter serias dificultades con ese grupo, digamos, extremado na cuestión da lingua como é Galicia Bilingüe. Non? Eu creo que hai que apostar por manter un modelo equilibrado donde ao final do sistema educativo os rapaces saiban perfectamente galego e castelán e tamén inglés e a partir de aí que existe a liberdade de utilización de cada un dos idiomas en función das preferencias, das situacións de cada un. Bueno, foron uns meses intensos donde puiden coñecer ben cal é a realidade da base do noso partido. Bueno, non exactamente a base, digamos, dos cadros intermedios. Non? E comprobei como nas últimas municipais se producira unha renovación moi intensa dos alcaldes, concelleiros, etc., incorporando a novas xeracións, isto é moi positivo, pero tamén comprobei que existe unha tarefa pendente, que darlle aqueles compañeiros que estén no goberno, pero sobre todo os que están na oposición, máis medios, máis apoio, máis calor, máis solidaridade do conxunto do partido para que poidan facer mellor ese labor.
Bueno, espero que os nosos militantes acerten, ¿no? E son eles os que teñen que acertar. Eu creo que tanto o novo secretario xeral que elixamos como a nova executiva teñen por diante pues, un tempo complicado. Ábrese un novo ciclo político agora en Galicia. Hai un primeiro horizonte que é o do horizonte das municipais. Estamos obrigados a facer un traballo moi pegado ao territorio para conseguir, digamos, manter, cando menos, consolidar, digamos, a nosa posición municipal e temos un traballo de oposición ao Partido Popular que non vamos facer nas mellores condicións, pero que, en todo caso, é obligado para poder aspirar a volver a gobernar Galicia dentro de 4 anos. As novedades no sistema financiero en todo o mundo e tamén en España nos van sorprendendo a todos pola rapidez con que se suceden, ¿no? E cada vez descubrimos que a profundidade da crise era maior do que creíamos un momento antes, ¿no? No caso de España, pois eu creo que hai entidades basicamente vinculadas ao entorno mediterráneo donde se produciu unha exposición moi forte ao risco ligado ao sector inmobiliario que padeceu a Caixa de Castilla-La Mancha e que hai algunha outra entidade desa órbita que posiblemente pues, este nunha situación moi, moi frágil, ¿no? Que eso dé lugar á necesidade de intervención dependerá de varios factores. Primeiro, de si conseguimos remontar a crise antes ou despois, da xestión que os directivos fagan desas entidades, atendendo tanto a súa liquidez como a súa solvencia, pero tamén moi importante da responsabilidade de todos os que ocupamos unha posición no espacio público para non alentar comportamentos dos cidadáns que acaban debilitando o conxunto do sistema, ¿no? Retirando os depósitos e provocando un pánico financiero que de outra maneira non existiría, ¿no? É dicir, o problema da Caixa de Castilla-La Mancha é un problema de liquidez, pero non é un problema de solvencia, ¿no? E os problemas de liquidez teñen que ver con isto. Si hoxe en día se xenera un pánico diante de calquera institución financiera, todas elas terían problemas de liquidez, porque é imposible que reteñan os depósitos de todos os clientes. Por tanto, hai que estar moi atentos, hai que ser rigurosos, serios, e hai que apoiar, digamos, as medidas do goberno para evitar un mal maior, ¿no? E pode haber alguna sorpresa nos próximos meses. Eu creo que en Galicia non. Hai que facer un esforzo serio por impulsar a regeneración democrática en sentido amplio, ¿no? Dentro da regeneración democrática en sentido amplio, pois a austeridade é un dos seus elementos. Eu diría que a Xunta de Galicia ten que ser moi cuidadosa á hora de crecer. Posiblemente podemos, cos mesmos recursos, facer moito máis, e isto sería bon para o conxunto dos cidadáns, e temos que ser, ademais, moi selectivos á hora de decidir onde poñemos os recursos públicos. En terceiro lugar, eu creo que todos os gobernantes teñen que dar exemplo á hora de utilizar os recursos, máximo nunha situación de crise, pero en todo momento, ¿no? Para evitar que se cree unha distancia entre, digamos, a súa xestión de recursos e a vida do conxunto dos cidadáns, ¿no? Entón, hai que facer un traballo, digamos, casi de modificación da cultura de goberno para que a austeridade este presente en cada un dos nosos xestos cotidianos. Pois se creen...